Begonte, en ti naceunos a ledicia, en ti encontrou Belén nova paisaxe, e fíxose o milagre da engranaxe entre a bíblica historia e a noticia. Viven en ti figuras sen covicia, o misterio pregoa a súa mensaxe, e o noso corazón volta de viaxe dende o país lonxano ata Galicia. Belén da nosa terra de labregos, artellado en mecánicas entranas, canta verdade levan os teus regos. E aló no fondo, estrelas no horizonte, síntense latexar as caravanas. Deus baixa a visitarnos en Begonte.